A comarca de Osalnés acollerá entre hoxe e mañá Lita Cabellut, unha das artistas contemporáneas máis importantes do mundo. A súa primeira parada foi esta mañá no albergue de Asinas en Vilanova, onde se presentou o proxecto que estiveron preparando centros escolares e asociacións de 4 concellos da comarca durante as últimas semanas. El arte es fantasía, el arte es ilusión, el arte son mundos que podemos crear. Y esto, darle a los niños desde pequeñitos, estamos haciendo que los ciudadanos después, aquí, sean mejores personas que nosotros. Entonces es muy importante, y claro que la política tiene un rol muy importante de cuidarse de su gente, pero su gente también se cuida de sus políticos, no os olvidéis, no os olvidéis. Posteriormente á presentación de Asinas, Cabellut desprazouse ao Concello de Vilanova, onde deixou as súas mans plasmadas en escaiola para o recordo desta visita. Unha visita coa que se pretende sacar o arte ás rúas e implicar aos máis pequenos nesta materia. Importante que es traer cultura en los sitios donde crees que no es necesario, que no hace falta, porque las cosas están ya como están. Y la cultura es lo único que nos hace mejor personas. La cultura es la ética, la cultura es la filosofía, y eso es lo que nos hace racionar, pensar, sentir, compartir y entender todo aquello que no entendemos o no conocemos. Esta artista catalá estará, despois de comezar a súa visita en Vilanova, na Illa de Arousa, Cambados e Vilagarcía, onde estivo esta tarde. A actividade coincide en tempo e forma coa Semana Mundial da Educación Artística convocada pola UNESCO, que este ano homenaxea a Lita Cabellut.